unha experiencia moi enriquecedora e moi bonita. É un xeito de experimentar, a posibilidade de usar recursos que temos na vila. Entón, eu creo que hai que valorar e pedir que haxa festivais como este. Estar aquí é un luxo para nós, Sí. Con esta nova edición de Escora podemos aportar moito máis e dar unha interpretación moito máis aberta e ao vez máis realista. Todo, o sea, seguir reflexionando, seguir xogando, seguir atopando cousas, seguir ríndonos de nós. Creo que somos menos frágiles do que pensamos e do que queremos. Vai calando, cara de caño todo seco, vai calando, que eu contigo non me meto. Pero que hai maneiras e maneiras de entendernos, de collernos da man e de que todos podamos construir unha sociedade un pouquiño máis amable para todas e para todos e comprendernos e intentar entendernos entre todos, que ao final é o que temos que intentar facer, non convivir. Entendemos máis do que cremos, non? Porque sentimos, pasan por nós emocións ou hai imaxes que evocan cousas, non? Entón é como que temos medo a non entender. E en realidade penso que sí que entendemos moito máis do que cremos. Vimos fora dos camiños, isto é un xogo para xogar e atopar un camiño. Hai quen di que é mellor non achegarse ao centro do tempo.